vamos a investir algo máis de 5 millóns de euros para propoñer e poñer en marcha 264 unidades formativas para formar a 2.800 traballadores, a maioría deles desempregados. Isto vai a beneficiar a 88 empresas galegas e a iniciativa vai a permitir financiar o 100% da formación en a maioría dos programas. A condición é que ese 100% da formación gratuita nas empresas conleve por parte das empresas a obrigación, a obriga de contratar como mínimo o 40% das persoas que resulten subvencionadas na súa formación.